Ola, moi boas. Neste Xoves Santo damos a benvida a unha nova edición de Informar. Comezaremos o programa falándolles do arquivo da querela presentada no seu día por Agamar contra o presidente da Federación Galega de Confrarías por malversación de fondos. Estaremos tamén en Rianxo, onde os mariscadores da flote volveron a traballar nas súas concesións e daremoslle conta do descobrimento dunha nova especie invasora en augas da Ría da Arousa. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Os mariscadores da flote de Rianxo constataron a alta mortaldade da ameixa xapónica provocada nas súas concesións polo exceso de auga doce. O Concello de Ribeira emitiu un bando para que se cumpra a normativa vixente, de xeito que o acceso á lonxa estea tan só permitido a persoal autorizado. O Grupo de Estudo do Medio Mariño ven de localizar na Ría da Arousa un novo crustáceo invasor coñecido comúnmente como camarón esqueleto xaponés. O presidente da Federación Galega de Confrarías, Benito González, anunciou o arquivo da querela presentada por Agamar contra el por presunta malversación de fondos. Dende a Asociación Galega de Mariscadores xa anunciaron que recorrerán este arquivo. Franqueado por varios patróns maiores da Ría da Arousa, o presidente da Federación Galega de Confrarías, Benito González, comparecía públicamente o sábado para informar da decisión tomada pola maxistrada do xulgado número 1 de Santiago, Ana López Suevos, con respecto á causa aberta na súa contra por suposta malversación de fondos públicos. A xuíza decidiu sobreser provisionalmente a causa e, polo tanto, arquivala. Primeiro dou o Tribunal de Contas non veu absolutamente nada, logo o fiscal, base tamén ao Tribunal de Contas, pideu a xueza o archivo das causas todas, e por último hora claro, podías haber sacado cada día, salía 3 veces. Por último hora, pois a xueza, que foi isto, esperín antes de sacarlo nos medios, pois leválo ao Comité Ejecutivo da Afición Galega, que foi a semana anterior, e a xueza pois archivou un recorrido. Aquí hai sentencias, é dicir, hai sentencias, unha cousa parecida que pasou en Cantabria tamén, e todas, entenderon que a persona que está ocupando un cargo deste tipo ten que ter unha retribución, unha indemnización. A orixe desta causa está en dúas denuncias da Asociación Galega de Mariscadores, Agamar, unha contra González como presidente da Federación Galega de Confrarías e outra como patrón maior de Cambados. En canto á primeira, Agamar acusaba ao presidente da Federación de suposta malversación de fondos por cobrar un salario polo cargo desempeñado, cando por lei está prohibido por rexer o principio de gratuidade dos cargos. Si pode cobrar dietas por comidas, desplazamentos ou días de traballo perdidos, pero non un salario, e o sindicato insiste en que nas contas anuais da Federación queda acreditado que percibe un soldo mensual. A xuíza desestima o argumento alegando que a lei si permite o cobro de indemnizacións e gratificacións e iso sería o que estaría percibindo Benito González. A nosa Federación non vos imaginades o 2012, o 2013, 12-13, a cantidad de traballo que houve que facer para presentar e para que chegaran a esta conclusión, que, satisfactoria, porque non tiñamos nada que... Pero, sabedes o que é, como decía un político, hai facer un strictis deste tipo económico de 5 anos para atrás. Eu tamén, personalmente, tuve que presentar todo, que aunque non teño nada que ocultar, pero senta moi mal a ter que tirar todo, porque a veces hai cousas que podes perder. En declaracións telefónicas a esta canle, o abogado da Agamar, Alberto Muñoz, insiste en que a xuíza está a confundir indemnizacións con retribucións salariais. E esta é unha das vías que sustenta o recurso que veñen de presentar no xulgado de instrucción de Santiago, dirixido á Audiencia Provincial da Coruña. A outra causa contra González como patrón maior pola suposta existencia dunha contabilidade en B. A maxistrada indica que eses presuntos cobros pola vixilancia das bateas ou a apertura dunha conta bancaria paralela podería supor un caso de fraude á administración de
Facenda. Pero no caso de autos, Diana López non chega a contía suficiente para ter relevancia penal. Dende as confrarías consideran que Agamar só está buscando con estas artimañas desestabilizar os pósitos. Ahora mismo hai xente, está Carmelo, como hai pasou Baltasar no seu momento, como está pasando Angelina, como está... Quero dicir, son personajes que se meten nunha cofradía a través dun socio e están continuamente desequilibrando, desestabilizando as propias cofradías. Van ao personal á cabeza, ao patrón maior para aburrilo. E ao aburrir ao patrón maior, a Xunta General pois deixase, acompaña ao patrón maior e todo máis, e asesoro e todo máis, e deixase. E as cofradías tenderían a desaparecer, porque moito do furtivismo que hai pois son asesorados por esta xente, por estes sindicatos. É dicir, que defenden máis o que é o furtivo do que defenden o traballador. E ainda non vin agora no 2000, cando houve as riadas no 2006, este deste ano, e dixe, bueno, pois hai que axudar aos marinheiros, ou como ben dixo antes Benito, eses famosos crucillos, que conseguiu, esas cartas conseguiu a mar, a ver en que cofradía lle deron a mariscadoras, o mellor pois alternar o que é o marisqueo con outro curso que lle fixeran ali, outro traballo que lle fixeran ali, ainda nunca os vin. Respecto dos presuntos cobros, na confraría de Cambados o abogado de Agamar insiste en que contan con grabacións nas que o patrón maior recoñecería o cobro de entre 2.000 e 3.000 euros mensuais a bateiros a cambio de servizos de vigilancia, cando é unha tarefa que compete a Mar. Ademais, argumentan no recurso unha sentencia do Tribunal Supremo, explica Muñoz, que condenou o anterior patrón maior de Noia a 4 anos de cadea por un caso semellante, en o que o Alto Tribunal establece que, aínda que as confrarías sexan entidades público-privadas, todos os ingresos que perciben considéranse públicos. Os mariscadores da flote de Rianxo volvían esta semana a traballar nas súas autorizacións. Ali puideron constatar a alta mortaldade da ameixa, especialmente xapónica. Tal e como indicaban as mostraxes, a volta dos mariscadores de Rianxo ás súas autorizacións non foi boa, estivo condicionada pola alta mortaldade da ameixa, especialmente a xapónica. Cando fomos mostrar foi bastante desilusionante, non que a mortalda que había. Sobre todo aí na parte dos lombos, na autorización que temos lombos de Ulla, e no interior da ría morreu prácticamente toda, que é a babosa toda. Temos aquí unha zona que regeneramos todos estes anos, é onde se está collendo que vai algunha. Andamos con topes baixos a ver se así capeamos o que é a campaña malamente, non? Pero bueno, no río contamos que a japónica que hai tamén, que a que matou foi masa grande, non? Veñen arrastradas de concha de hasta 4 kilos, e así. E de babosa aquí nas rías tamén igual, é dicir que foi unha barbaridade que nos fixo, mal que nos fixo, non? Pero bueno, a ver se tiramos un pouco para diante e resolvemos, como dixen antes, a campaña. Temos 2 kilos de babosa, 2 kilos de japónica e un de fina. A fina da flote, onde máis tiñanos era no río, claro, tamén contamos, e segundo din algúns mariscadores, que está moi fonda, ao desovar a meixa fonda hasta casi 1 metro. E entón contamos que se ven bo tempo, pois que aparece un pouco máis. Polo que respecta aos prezos, a fina oscila entre os 19 e os 33 euros, mentres que o kilo de babosa e de xapónica alcanzan os 12 e os 11 euros respectivamente. Son, segundo o patrón maior, cotizacións bastante boas. O precio vai de 8,90 a 12, a fina vai de 30, 32, 33, vai hasta 19 algo. Por os precios non temos queixa, a japónica incluso de 11, acabou en 4,90 onte, 4,50, bueno, o precio non está mal. A pesar da alta mortaldade, a cría non resultou afectada, polo que as expectativas para a vindeira campaña son mellores que o actual exercicio. Trátase dunha boa nova tras os malos resultados da campaña de libre marisqueo, na que mesmo foi preciso pechar cautelarmente o banco dos lombos do Ulla, onde o bivalvo resultou moi afectado pola auga doce. O balance do marisqueo, pois, mira, os paróns que hubo o ano pasado paramos porque non había marisco, non? Cando se parar este ano, foi o que é a riada. É o que non se pode traer para a lonja, como estaba traendo aqueles días, que xa iso había que haber feito antes, non sirvas, como se día un camarero, que ti non vas a comer. O marisco estaba tocado, o mellor que se pudo fazer foi parar, o que morreu, e o quedou moi tocado o río, quedou moi tocado, a ver, a cría pequena non morreu, isto danos tamén un margen para esta campaña que ven, que parece que é moi longe, pero en outubro empezamos de novo, pois, que haxa un marisco para empezar a trabalhar con normalidade.
Mentres tanto, as mariscadoras a pé permanecen sen traballar tras o peche das concesións, polo que xa solicitaron unha entrevista coa Consellería do Mar para poder acollerse ao paro. Ten que ter unha reunión, pedirlle unha reunión que firmen este día, a ver se a recibe, explicarán os pros e contras, porque hai moitos amigos que non teñen direito. Hai tamén bastantes de baixa, e sei o que pasa. Terán que dar unha xunta general, porque claro, ao cerrar non pode ir nadie, é ver como se fai. Nin poden nin cotiza para a Seguridade Social, ou mellor algúns que estea a punto de jubilar ou así. O Concello de Ribeira limitará o acceso ao recinto da lonxa municipal, autorizando tan só a entrada a compradores autorizados. Pretende deste xeito acabar coa competencia desleal. Tras diversas xuntanzas cos usuarios da lonxa, o Concello de Ribeira emitiu un bando sobre a obriga de contar coa preceptiva licenza para mercar peixe e marisco na lonxa. Establece de prazo ata o 15 de maio para que todos aqueles compradores autorizados soliciten a identificación que lles dará acceso á rula. De non contar con ela, non poderán entrar no recinto. O que se pretende é dar cumprimento á actual normativa da lonxa para evitar a venda ilegal, posto que na actualidade calquera pode acceder ao interior do recinto sen ningún tipo de control, polo que é habitual a venda a particulares. A restrición por parte do Concello coincide coa entrada en vigor da normativa de portos que prohibirá o acceso a toda a zona portuaria a aqueles vehículos non autorizados. Simplemente levar a cabo o que xa se debía estar facendo fai tempo, que é pois que a lonxa sea utilizada polos profesionales. De todas formas, bueno, pois sempre tuvemos o componente de que a lonxa é un lugar moi visitado por turistas e outra serie de xente, pero creemos que este é un momento, non? Un momento por varias razóns. Primeiro, porque se vai a pechar o acceso ao interior do porto a todos os vehículos que non estén acreditados. Por outra parte, tamén polo feito de que en pouco tempo, en un ano prácticamente, vai entrar en funcionamento a nova lonxa, polo tanto, os hábitos pois teñen que ir desde este momento xa facéndose realidade. Se con eso, ademais, conseguimos que beneficiar realmente aos que son os profesionales, aos compradores e identificalos, pois creo que en definitiva o que estamos é a facer un mellor funcionamento de todo o que debe ser a lonxa. A intención destas medidas é favorecer a operatividade dos portos e mellorar as condicións de traballo dos seus usuarios, evitando a competencia desleal. Dámoslle conta agora do novo achado realizado polo Grupo de Estudo do Medio Mariño que vén de localizar na ría de Arousa unha nova especie, o camarón esqueleto xaponés, que se caracteriza pola súa capacidade reproductiva e invasora. O Grupo de Estudo do Medio Mariño leva analizando o comportamento desta especie dende finais de 2012, cando foi avistada por primeira vez en augas da ría de Arousa. A caprela mútica, coñecida como camarón esqueleto xaponés, xa que procede do país nipón, caracterízase pola súa gran capacidade de adaptación e reproducción, chegando a contabilizarse máis de 300.000 exemplares por metro cadrado. Pois consiste nun pequeno animal, un anfípodo, que se chama caprela mútica, e que ven das costas do Xapón, que invadeu xa o norte de Europa, e que actualmente encontramos pois, aquí nas rías, nas bateas de Mexilón e en algunhas redes de cultivos mariños. E a primeira vez que se localizou foi de forma casual, a finales do ano 2012, nas instalacións que o IGAFA, o Instituto Galego de Formación e Acuicultura, ten na illa de Arousa. A raíz deso, decidimos facer uns muestreos aleatorios na ría de Arousa e se encontrou en bateas de Puebla, en bateas de Palmeira, en bateas de Ribeira e en pantaláns daqui do Porto Deportivo Ribeira. Dado que se localiza fundamentalmente en bateas e redes de cultivo de peixe, a presenza desta especie pode ter consecuencias sobre a produción. En todos os sitios onde se expandeu se asociou sempre a instalacións de cultivos mariños ou ben pantaláns, obras portuarias. Pois as peculiaridades desta especie é que un invasor se comporta como tal, é dicir, desplaza outros animales do mismo xénero fora para quedarse el, e incluso influye nos cultivos mariños onde se asenta, porque ten dúas problemáticas. Unha, que é a alta taxa de reproducción, dado que aos 2-3 meses as femias xa se volven fértiles e poden ter hasta 2 ou 3 postas de 150 individuos ao ano. En outras zonas, por exemplo en Escocia, en Canadá, se reportaron densidades de hasta 300.000 individuos por metro cuadrado, o que significa que chega a tapizar tanto as redes ou as cordas do molusco, non deixándoos crecer ou non deixándoos comer, e polo tanto teñen problemas de crecimento ou de engorde.
Asimismo, como é un depredador non selectivo que come todo o que se lle ponga ao seu alcance, se deron tasas no momento en que o misilón está desobando de comer incluso desove do misillón, o que significa que ten problemas de reclutamento esa especie de juveniles. Por estes motivos, sería interesante realizar un estudo en profundidade da súa propagación na actualidade e do seu comportamento sobre a fauna autóctona, algo que xa dependería da administración e do propio sector. Nestes momentos creemos que está establecido xa na Ría da Arousa, o que sería interesante saber en que outras rías tamén se estableceu. Importante non alarmar a xente, porque o noso máximo que encontramos foron densidades de 300 individuos metros cuadrados, é dicir, moitísimo menos do que se teñen reportado en outros estudios. Pero sería importante, xa que está aquí, facer estudios posteriores para saber como podemos enfrentarlo a él, porque é imposible erradicalo. O que sí que temos que saber como nos enfrentar a él e que consecuencias pode ter para a industria do misilón da zona, dado que é moi importante para onde vivimos, para esta región. Este achado vense sumar á longa lista de descubrimentos que ten realizado o Grupo de Estudos do Medio Mariño dende a súa creación, como o avistamento de babosas dromedario ou estudos sobre a esponxa carnívora no Atlántico que están a realizar en colaboración con varias institucións europeas. Na actualidade traballa na descripción de novas especies e sorprendentes achados que verán a luz próximamente nas publicacións científicas especializadas no medio mariño. Creo que máis temprano que tarde vos daremos novas incluso de especies novas que novas para a ciencia, vamos, que eran desconocidas hasta ahora. Detémonos agora en varios anuncios realizados por parte da Consellería do Mar nun formato máis breve. A Consellería do Medio Rural e do Mar convocou unha liña de axudas á paralización definitiva das actividades pesqueiras dos buques afectados polo Plan de Xestión Integral da Pesca de Baixura no caladoiro do Cantábrico Noroeste. A Xunta de Galicia realizou unha convocatoria específica polas peculiaridades desta flota, de xeito que se estableza só entre eles a concorrencia competitiva, diferenciándose polo tanto das axudas á paralización definitiva do resto das flotas. O orzamento destinado a estas axudas, cofinanciadas polo Fondo Europeo de Pesca nun 75%, é de 5,6 millóns de euros, o que supón un aumento en 1,4 millóns con respecto á convocatoria anterior. Os interesados en solicitar estas achegas poderán consultar os requisitos e a documentación necesaria no DOGA. O prazo de presentación das solicitudes é dun mes. Poderán facerse chegar por vía electrónica na sede electrónica da Xunta ou tamén de xeito presencial en papel. A Xunta de Galicia consolida a súa aposta pola formación con preto dun cento de cursos, 92 de formación marítima e 6 de mergullo profesional. Os primeiros ofertaránse nas confrarías e dividiránse en cursos de formación básica, de mariñeiro pescador online, de formación mínima para o embarque, de máquinas, de patrón local de pesca, de salvamento marítimo e de formación sanitaria local. Os de mariñeiro pescador poderán realizarse tamén nos centros marítimos pesqueiros dependentes da Consellería, mentres que os cursos de mergullo impartiránse nas instalacións do Instituto Galego de Formación en Acuicultura entre o 22 de abril e o 30 de setembro. Pois chegamos ao remate do noso informar desta semana, dándolles conta dun plan moi apetecible para esta Semana Santa. Poden visitar unha exposición sobre naufraxos que permanecerá exposta na Biblioteca Municipal de Ribeira ata finais de mes. Nos despedímonos ata o vindeiro xoves, non nos falten.